Que? Que? 2023, no? Como que non? Ah, vale, que hoxe é día 30, é verdad, perdón, desculpademe, vale. Estamos a día 30, o que pasa que nós como estamos así xa con Nadal, no voltas co prato, cociñando todos os días pratos, xa imos facer algo de cara ao día 1, porque que cociñamos no día 1 en Galicia? Algo moi rico, e algo que nos podedes mandar tamén os da casa. Sabedes que tedes aí o noso Instagram, estamos cociñando en directo ás 6:30 da tarde, como todos os días, na televisión de Galicia, receitas a cousa vosa, que nos enviades maravillosas receitas todos os días, e mirad que guapos e guapas estamos hoxe, e moito máis, cos nosos cociñeiros que cociñan de maneira maravillosa, que pasen, por favor, Xulio e Estefanía Colmeiro, un aplauso para eles. É que estamos un pouco festeiros, pero en realidad estamos un pouco como se fose o día 1, non? Que chegas á casa, xa, Xulio, ves un pouco, por non sei, canso, digamos, non? Con fame. É un bo eufemismo, sí. Un bo eufemismo, unha boa maneira de dicilo. Entón, vimos un pouco festeiros, non? Como se fose, como o fin de semana non temos programa, pois como se estivésemos no día 1. Estefanía do Conculler, que tal? Ben vida. Moi ben. Como estás? Genial. Tes ganas de fin de ano, ou non? Home, fin de ano, pois sempre... Sempre presta. Sempre presta, non? E do día 1 tes ganas? Do día 1 ainda máis. Ainda máis? Ainda máis. Porque o día 1 sí que se cociña O día cousa 1, rica. claro, aí o caldiño, non? Oh, que rico, é un caldo aí. E todas as larpeiradas para recuperar... Unha sopa para recuperar, algo así, non? Bueno, señoras e señores, falamos do día 1, falamos dun día moi especial para todos e a todas. A ver que nos propón Santiago da Coruña. Hola, son Santiago de Coruña. Ahora que ven fin de ano, partir con todos vosotros unha receta de churros. Poñemos nunha cacerola auga e a mantequilla coa sal a disolver. Antes de que levante fervor, retiramos do lume e agregamos a fariña, vamos revolvendo. Cando temos a masa consolidada, deixámola descansar hasta que enfríe polo seu propio proceder. Vamos agregando os churros e cortándoos coa manga e deixamos freír e agregamos azúcar. Xa temos ao lado unha taza de chocolate ao que lle gusten. Buen provecho e feliz ano novo. Feliz ano novo, dicía Santiago da Coruña, aí está. Feliz ano novo, aínda non. Estamos no día 30, por favor, aínda non. Dicía Santiago que chocolate con churros, que é algo moi do día 1, sobre todo cando volves á casa. Ou antes de ir para a casa. Ou antes de ir para a casa, claro. A última parada. Vas volvendo, e paras, e tomas un chocolate con churros, e despois vas para a cama. Pois para toda esa xente que queira facer un chocolate con churros, Estefanía Colmeiro vai facer un espectacular. Contanos. Bueno, pois vamos alá. Eu vou facer a receta que vou facer. É unha receta que xa facía de pequena, porque eu de pequena... Como A ver, de vouche pequena? contar. Espera. Cheírame, espera, aí, quieta. Déixeme poñer a quentar a auga, que si Ti vas non... facer churros. Dame que vas contar unha anécdota. Efectivamente. Vas facer churros con chocolate. Sí. Vale, pero antes que vai facer Xulio? Eu churros non, vou usar chocolate, Perfecto. pero churros non. O de sempre, o de toda a vida. Eu vou facer, vou me quedar a medias, vou facer un xu. Vale. Un xu, unha masa xu. E que Os petit xu, sonan os petit xu. No, a min sonemos petit suís. Os petit xu, sí, os petit xu. No. A xente que estivo en Francia, ou a xente que ten algo máis do mundo, seguro que sabe o que son os Pois petit eu non xu. teño nin idea. Son uns boliños pequeniños que van recheos e despois van decorados con un pouco de chocolate, con un poquinho de glasa. Vale. Son super ricos, son bocaditos moi ricos. Ah, vale, gusto. Pensei na xu porque é unha derivación da masa que vai facer Fanny, que é a básica dos churros. Restauran xa enerxía, non? Para o día 1. Non moito, pero están ricos. Ah, bueno, vale, pues veña. Vamos con Estefanía, que creo que xa empezou. Ela xa, nin eu dixen a cociñar, e ti xa empezaches. Home, Porque xa tiñas ganas, non, de dar. a masa temos que ir facendo, que senón despois pillanos o todo. Vale, pois, eso é importante, o da masa, o de como se fai o churro, o como se fan os churros, porque nós sempre mercamos churros, vamos por aí, hai os churreiros, e mercamos churros, pero, como se fan? A ver, é moi sinxelo. Para a receta necesitamos auga, sal, fariña e despois azucre. Nada máis. Nada máis, por eso é moi sinxelo. O sea, que é fácil de facer. Nin tens que comprar os ingredientes, seguramente, que os tiñas no armario da casa. Vale. Pois a docena de churros, ainda cotiza,
pero é normal. Sí, Tampouco lle podemos quitar o mérito. Ao final. É un traballo. É un traballiño. Por onde se comeza? Vexo que estás aí peneirando un pouco, non? A ver, o da fariña tamizada sempre para evitar que despois queden pois algún grau por aí ou que se forme máis, si, ou que se formen grumos. Vale. A elaboración moi sinxela, poñemos a auga a ferver co sal e logo xa engadimos a fariña e traballamos a masa. Sí, pero claro, por que botas a fariña aí? Na auga fervendo para que se cociñe, porque senón vai quedar cru, con sabor a fariña, sabes? Entón primeiro hai que cociñar a fariña e despois o que vemos normalmente que as meten nas freidoras ou así, eso vai despois, non? Eso despois. Vale. Primeiro facemos a masa. Vale. E digamos que o de ferver a auga é para iso, para que non sepa a fariña cru. Pero a masa é unha masa normal e corrente, non ten nada de especial, non? Xa ves, que é unha masa moi sinxela a base de auga, de fariña e sal. Vale. Ela tamizouno previamente, é dicir, pasáchelo aí pola peneira, non? Sí, Peneiráchelo, ben, para que non teña grumiños e despois non se nos quede aí un pejote, entendo? Sí, pero bueno, de todos xeitos vamos a terminar de traballala coas mans, para que quede moito máis fina. Vale. Porque, a ver, coas espátula sempre a vas a traballar, pero vai quedar máis fina con un amasado a man. Entón, tens que traballala aí un pouquinho. Efectivamente, aquí facemos como a primeira mistura e despois terminamos de traballar. Por mentre vas traballando, vamos con Xu. Moi ben. Petixús. Petixú. Petixú. Petixú ou petixú, con S ou con X? Con xe, petixú. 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 Sí. Vale. Auga fervendo tamén. Mira, auga fervendo con manteiga, 250 de auga, 100 de manteiga, unha pizca de sal e unha pizca de azúcar, vale? Vale. E aquí teño 300 de fariña. A tua fariña normal, así, tal. Fariña normal. Vai así, Eso, tal, cal. entón, mira, isto, retirámoslo do lume. Vale. Unha vez que tes mesturada a auga, a manteiga... Está recién fervida, como ves, e botamos toda a fariña de golpe. Vale. E agora vamos a ir mesturando ca auga. Pero non tes medo de que che faga grumos, ni nada. No. Estar así quente é máis complicado que faga. Así que é certo que podía vela peneirado como fixo Fanny, pero como só temos unha peneira, pois... Vale, pero necesito que me des cantidades, exemplos. Acabo de dar. Que utilizaxe agora? Repíteme, por favor. Vale, mira. 100 gramos de manteiga. 100 gramos de manteiga. 250 de auga. 250 de auga. Unha pizca de sal e unha pizca de azúcar. Aí xa está. Sal e azúcar un pouco a ollo. Sí, unha pizca de... Unha pizquiña de cada. E agora, cando a masa xa se separa das paredes, como ves, vamos a engadir 6 ovos. Importante hai que ir engadindo un ovo, mesturalo, que a masa absorba, outro ovo, non podemos botar todos os ovos de vez, vale? O sea, que isto é a parte, como que diría, máis difícil da túa receita. Sí, é a máis traballosa, porque difícil non é que simplemente ir engadindo ovos, pero sí que é a máis traballosa. Entón, agora, damos co primeiro ovo. Vale, valle dando co ovo, Vamos chamar ao convidado do día de hoxe, que queremos saber que pensa el do chocolate con churros. Que pase, por favor, Santiago da Coruña. Un aplauso para el. Hola, Santiago. ¿Cómo estamos? Arrímate para diante aí, arrímate hacia Xulio. ¿Cómo estás? Estás ben? Son os artistas, eh? Espera, vamos utilizar este micro porque creo que non se escoita moi ben. Pois agora sí. Agora sí. Perfecto. Escoítase na casa, non hai un problema ningún. Vale, Pero que sí. Que un placer, Pois é un placer ver traballar e máis ver no cociñar, pois é un gusto. Vamos ver o que está facendo Xulio. Arrímate para Pois diante. de momento tanlle dando xeito. Estánlle dando ben, eh? Sí, Mira, sí. eu estou facendo unha variante da masa do churro, que é a pasta chú, dos petixú, non sei se che sonan. Sí. Entón, agora mesturei a fariña, ca auga, ca manteiga, e agora vou pouco a pouco incorporando os ovos. Aí incorporei un, e como vedes, xa o sumeu. ten outra textura distinta, Claro, xa o sumeu masa. a masa. Porque antes como lle botou a auga na máis, sen os ovos tiña unha textura así un pouco distinta. Sí, era como máis mazacote, entón. Claro. E agora, pouco a pouco, imos integrando as... Entón metes outra. Claro, así hasta chegar a 6. Claro. Despois, se ves que non tens que facer cañotas, podería dar aquí. No, deixo para ti, non te preocupes. Me ca. Que nos salta aquí todo, Santiago. Aí estou derretindo chocolate para o baño de María, decorar non? despois. Sí, ten moi boa pinta, Xa está un preparando geyser moi aquí, ben. Sí. Mira, que non había auga, temos aquí un nacimiento. É o que ten o directo, que estas cousas pasan, eh? Sí. E mire que moita xente pensará, non é directo, que No, Cañotas xa estaba no día 1. Non, estamos no 30. Santiago, ti propoñías chocolate con churros, pero eles
Bueno, sobre todo Xulio, ela sí que fixo chocolate con churros, está facendo, pero Xulio dixo que pasa. Bueno, eu estou facendo, vou facer algo da familia, da familia de... Todo eso, todo que sea inventiva, pois, ou inventiva, ou millora da receta que eu enviei, eu non son profesional, o que facía os churros cando os chavales eran pequenos, agora teñen 40 anos, a fan eles. Siguen sendo un rapaz. Siguen sendo uns rapaces. Pero facíaos cando había tempo para entretener, as tardes de inverno son moi largas, e dan para todo, o traballaba Os churros só son unha pola mañá. solución moi boa, económica, para Mira, facer ves, na casa. vosotros sempre estamos falando no programa de facer receitas cos cativos da casa, cos nenos, cos nenas, é unha boa solución. Pois é unha solución porque entretén un bo rato, Ves? e aquí pode participar sin ningún problema. Bueno. É un traballo agradecido porque ao final degustas e saborease. Vamos ver o de Fanny. Vente Vamos por aquí. a ver. Vente por aquí. A ver, Fanny, que... Isto parece máis ao que eu elaboraba. Sí, exactamente, porque Fanny sí que dixo que ia ir un pouco polo rejo. Non? Pois isto ten parecida a que facía eu. Así, tal cual. Te amasabas así tal tamén. cual, sí. Porque hai amasadora, pero con esa densidade de masa non se pode meter na amasadora. Claro, é moi pouca, non? Ten que ser, Amasodora, hai que amasar a man. Bueno, a ver, que como queda mellor. Efectivamente. Contanos Deixei o un que pouco fixeches de ata masa agora. para que virades un pouco como quedaría a textura. Vale, Por espera, eso déxeme poñer aquí... ves a Ahí diferencia, está. verdad? A masa sin traballar e a masa traballada, Vale. non? Sí. Digo, para que se vexa Además, que eso... que Estáse vendo na casa, estáse vendo na casa a diferencia entre esta é a masa que está sen traballar e esta é a que xa ten traballada ela. Moi ben. Claro, porque coa espátula ao Perfecto. final é máis difícil de traballar, que se pode traballar, Sí, pero é sí. moito máis difícil, moito máis Máis complicado. laborioso. Sí. Vale. A masa que xa masa que ten no bol, pois digamos que xa é integrada, xa non é, aí xa non hai fariña, xa a Xa. fariña se integrou Xa se totalmente. integrou toda a masa. Efectivamente. Exacto. E o que Vale. decía Santiago, mira, ao final é un bo xogo para os nenos, non? Porque se usan as E sobre mans. E os nenos gustalles moito os traballos manuais, non? Efectivamente. Xogar con plastilina ou con masas ou así gusta moito. Eu era algo que facía de pequena, porque Sí. ao final é como usar unha plastilina, non? As Exactamente. masas son moi similares a esa... Ti de pequena facías churros? Eu facía churros porque, mira, eu na miña casa, lembraste das televisións de tubo? Sí, home, claro, tiño unhas... Eres desa época. Sí, a ver, Eres se desa sei que época. aparento non, pero tampouco son tanto, Bueno, pues na casa tiñamos a televisión de tubo e en riba, pues o típico tapete No. cubrindo a televisión. En serio? Sí, e nese tapete había unha receita escrita e era de churros. E a mí, como xa me gustaba cociñar, pues un día dixen, por que non vou facer eu churros? E collín a receta do tapete e ali me puxen. O sea, tiñas no tapete, Bueno, tiña a miña en vez nai. de un libro, eles tiñan tapetes. Tiñamos Entón, tapetes. dependendo do día da semana, sacabades un tapete para ter a receita encima. Efectivamente. Era así. Había varios, había un coa receta da paella. No. Sí. E conservas algún? De feito, é que ahora, lembrando todo iso, esta fin de semana que é familiar e vou ir pola casa, Ajá. ali rebuscarei. Pois tens que rebuscar Ali un e rebuscarei. traelo ao programa. Santiago, unha pregunta final. Vendo as dúas cousas así como as ves, as dúas receitas, cal che tira máis? Cal crees ti que te pode sorprender máis no padal, na boca despois? Pois vamos a ver, os churros xa sei como son. Pero Vale. aquilo está tendo boa pinta, máis a elaboración, pois É chula. sempre agrega a mano de obra que se pon a todo traballo. eso, sempre agrega sabor, textura, vista, saborease con todos os sentidos. Bueno, pois Ahora, vouche pedir, Santiago, que vayas á zona de sufridores ali, que te sentes na cadeira e despois Bueno, chamate, vale? un placer, encantado. Veña, un aplauso para Santiago da Coruña que está connosco. Non voltas co prato. Mima, como está a xente? Como está a xente aquí, Xulio, que estaba dicindo Santiago que tes moi boa mão para estas cousas. Bueno, pois a ver como salen. Eu penso que van gustar, Sí. Si, mira, a masa xa está, entón agora estou facendo uns redondiños e outros alargados, Ajá. porque así temos dous formatos diferentes e nos completa un poquinho máis o... Mira, isto agora ten que estar no forno a 180 graus durante 15 minutos. Vale. É pouco tempo e vas a ver como vai duplicar ou triplicar o seu tamaño. É que así parecen bocadiños, non? Bueno, van a ser bocadiños, pero un poquinho Pero máis máis grandes. E van a Sí. quedar medio focos por dentro para podelos rellenar. Claro, porque despois, o sea, rechelos despois, unha vez que están... Unha vez que están xa cociñados, Ah. sacámoslos e podemos rellenar. Oh, que guai, vai molar moitísimo, vai estar boísimo. Tempo e temperatura para o forno. 180 graus e uns 15 minutos, dependendo 180 graus, 15 dependendo do minutos, forno e do tamaño, vámonos. como decimos sempre. Vámoslo meter. Veña, pois vamos Veña, allá. Petit sus, Jesús, vámoslo meter e vámoslo prender. de Aninovo. Ai,
Está dura a tapa, Ahí está. Mete aí. Ahí va. E agora, 15 minutiños, Petixús de estaría ben. aninovo ao forno, 15 minutiños, Un pavito estaría ben, un paviño, non? Un paviño ou Sí. unha mata suegra, que Se o hai... Mira, sí que hai, hoxe é o día, hoxe é o día. Matasuegras. Pois, mentras tanto, voulle contar a Galicia 4 cousiñas, porque comida e tradicións van sempre da man. E Galicia non ia ser menos. Aquí, despois das badaladas, facemos festa. E xa pola mañanciña, acabamos a celebración con chocolate con churros. ¡Que maravilla! Polo visto, a receita veu da China hai varios séculos grazas aos navegantes portugueses. E claro, tivemos tempo para darlle un xeitiño e agora somos famosos polos churros, porras e demais inventos patrios. Pero ollo, que o mundo é moi grande. Nós comemos churros o 1 de xaneiro. Pero atención, en moitos países de Latinoamérica, Alemanha ou Estados Unidos comen carne de porco ou salchichas. E no norte de Europa preparan pratos de culler para recuperarse, claro, dos excesos dos días anteriores. Vos escollede a tradición que máis vos preste e celebrade unha nova volta ao sol, que iso sempre é boa cousa para todos e para todas. Así que, moi atentos ao voltas co prato, porque nós seguimos cociñando, aquí estamos facendo churros de aninovo. Xulio, non pasan os 15 minutos? Non? Non sei, eu non sentí ningún matasuegra. Non sentí o pavo. Eu non sentí o matasuegras. Veña. Hola, Fanny. Hola, mira, eu Botaste xa estou chocolate aí. preparando tamén o chocolate. Vale. A ver, eu para o chocolate, nada, leite e chocolate a taza. Claro, porque recordemos ya a xente que son churros con chocolate. Efectivamente. Porque o seu do día 1, cando volves para casa, é tomar unha boa cunca, Aí para de entrar chocolate. calor. non? Sí. Unha boa cunca de chocolate e churros. Eu neste caso infusionei o leite cun toque de canela. Infusionei o leite cun toque de canela Vale. para darlle aí unha chispa especial. Vale. Pero bueno, a gusto podrías infusionar tamén pois con menta. Iso é algo que lle gusta moito a Merchi. Con Cando ven Merchi, algo que lle gusta Aromatizar, moitísimo a Merchi é aromatizar. aromatizar. Claro, que sempre dan uns pequenos matices especiais que fan diferente a receta. Perfecto, pois mira, Que te diferencian dos demais. xa que estou aquí contigo, atención Galicia, porque non o dixen. Temos o teléfono aberto. Podedes chamar ao voltas co prato. Vos tomades chocolate con churros ou non? Ou que tomades o día 1? Como se chaman as sopas de cabalo cansado? Hai xente que toma sopas de cabalo cansado, non? E sopas de allo. E sopas de allo tamén. O día 1, 664 48349 é o teléfono da voltas co prato e imos coa primeira pregunta de concurso. Señoras e señores, quen cociña hoxe chocolate con churros? Cal dos dous cociñeiros? Xulio ou Estefanía? Serei eu. Non sei, ti quen és? Eu son Estefanía Colmeiro. Que dis, ó? Que dis? Eres Estefanía, ti? Son Estefanía. Bueno, estás segura? Estou segura, estou segura. Estás Estou segura, segurísimo? sí. Pero non estarás de día 1, ti? Non, ainda non. Eres, non? Eu xa son do día 1 e... Quen cociña hoxe chocolate con churros chamada ao voltas co prato hai 50 euros. Mañán é fin de ano e podelos gastar en fin de ano, Ai, podelos que gastar. É así. Que, Xulio, estás mirando moito para mí. Por que mires para mí? Porque está sonando o meu. Ah, vale, eu... Buah, estaba eu pensando en fin de ano. Vale. Mira, como medraron, Vale. como douraron, 15 Que son minutos a para que a xente 180 vaya grados. sabendo os nomes. Petixú, Petixú. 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 E mira, por baixo quedan como focos. Vouche abrir un para que o vexas. Ah, queda así, un oco. Claro, quedan ocos porque o que medran... Mira, ves? Ah, Non sei se se ve. a ver. Sí. Entón, aí onde íamos meternos o recheo, que neste caso eu teño aquí dous. Vale, vale, Un vai vale. ser de chocolate. Vale. e Entón o vas outro- metendo aí. Claro, eso é. Perfecto. Podemos abrir, axudarnos un pouquiño. Ajá. E tes dous chocolates, tes chocolate Teño normal un chocolate branco. normal e un chocolate branco. Correcto. E despois, con a axuda de... Xeto que temos unha chamada telefónica. Creo que hai alguén que quere gañar cartos. A ver, vamos alá. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Hola, Jolly. Jolly. Hola. Jolly. Moi boas. Non me digas que eres Jolly. Son. Eres Jolly. É Jolly. Vamos a dar un aplauso a Jolly Jolly. de Ferrol. Jolly de Ferrol. Dime. Qué bonito. Qué emoción. Desde onte estabas aí esperando o teléfono para falar con nós. Eres maravillosa, de verdad.
Eres maravilloso. É verdade, é verdade. No, é E vos verdade. tamén. Gracias por contar comigo tamén. No, gracias a ti por chamar, gracias a ti por chamar. Seguro que foi culpa nosa que nós colgamos o teléfono, seguro. Foi culpa nosa. Nada, cousas da tecnoloxía. Mira unha cousa, estaba pensando eu sei que ti probablemente querías falar das receitas, pero eu vou intentar darche 50 euros, porque son así. Que che parece? Ai, a mí estupendamente, Sí, que dentro de parece pouco ben. todo de cumpleanos, Estás hoxe de aniversario. No, de cumpleanos o 5 de enero, así que me ven Vale, estupendamente. pues, mira, pues é un regalo de aniversario de Reis adiantado, se os levas. Non? Veña. Veña, vamos Dispara. alá. Vamos alá. Quen cociña hoxe chocolate con churros? Pois Fanny. Correcto! 50 euros! 50 Ole, euros! ole, ole. Me ven Que marcha, estupendamente, vamos. Eu creo que che compensa que non entres por teléfono un día e o día seguinte levar 50 euros. Pois tamén é verdade. Compensa, verdad? Bueno, Claro que sí. como vas A pasar espera. como vas pasar fin de ano? Pois non teño nin idea, non planei nada. Está ben, está ben, está ben. Teño opcións aí, pero a ver que surxe un pouquiño. O sea, que se pelea a xente por pasar fin de ano contigo. Bueno, tanto non o, pero Vale, moi ben, hai opcións. Pois disfruta moito, pasa moi ben, é unha feliz entrada no 2023, vale? É igual, Veña. moitísimas gracias. Por Nada. certo, ten moi boa pinta Grazas a eso, ti. a mí o chocolate, encántame, Encántache, non? Sí. Bueno, pois, ala, disfruta e toma moito chocolate, día un. Chao. Chao, chao. Chao. Adiós, Feliz adiós. ano. Feliz ano. Vamos con Fanny, veña. Queda aí. Hola, Fanny. Que Non tal? tes problemas, ou? Bueno, cousas do directo. Xa. Non, é que algo pasou por aí, algo Sabes pasou. que pasa? Que a mellor das cousas é practicalas. E canto máis o practicas, mellor saen. Porque non nos tiñas practicado. A ver, eu facía os, che digo, de cativa, pero é unha cousa que destas que vas deixando e, pois, a verdade, agora xa facía moito vale. tempo que xa non facía. Vale, entendo que... Recurría a outras alternativas, Xa, sabes? entendo que o churro non saliu ca forma que ti querías. Efectivamente, pero bueno, Non o pasa sabor nada. vai estar aí. Non pasa nada, porque o sabor é o que nos importa a todos, sabes? Efectivamente. Vale, entón, o chocolate. Os churros están fritindo Xa e se por están outro lado temos fritindo o aquí no chocolate. aceite de xirasol, mellor sempre xirasol que oliva neste caso para que non lle aporte sabor. Vale. E polo outro lado que xa está aí o chocolate a puntiño, xa está Perfecto. espesando e a recende, vamos. Para espesar vas esperando, non? A que espese un poquinho máis. Claro, está un pouco ao gusto. A ti como te Sí, gusta a o min é chocolate? que me gusta espeso. A ti gusta Sí. espeso? Como a ti. Pois Como veña. a ti. Vouche deixar emplatar e, mentras tanto, Genial. vou ao público. Veña, arranco palo. Vamos xunto a Santiago, por aquí. Hola, que tal? Felices festas, Igual para Felices ti. festas, a todos, a todas. Oi, non quero tirar o jorro a ninguén. Vamos falar con Santiago. Ai, agora xa ter micro, Santiago, xa me fijei. Perfecto, sí, ¿Verdad? que acaban de colocarlo. Escoítase ben na casa. Perfecto, muy bien, pues estupendo. Es un placer siempre. Oiche, Santiago, vendo que estás vendo, ti que crees que... Que crees que comerías o día 1? Pois eu, o que estaban cociñando eles. Ah, non, xa. Pero terme que dicir un dos dous. Ou dache igual. Calquera dos dous. Calquera dos dous, pero tendría que probarlo. Así, Xa. E ti con quen vas pasar fin de ano? pois coa familia. Coa familia Muller, toda? Sí, a miña muller e dous fillos e un neto. Oiches, o menú, cal vai ser? Pois o menú vai a ser de cortello. Marisco de cortello. Marisco de cortello. Moi ben, que maravilla. Irá un laconciño ao forno. Oh, que máis? Dime máis. Patatas, Laconciño. patatas, e unha lechuga, un tomate con lechuga, si hai sitio pan, o verde. e unha gota de viño. O verde xa o comeu o porco. Bueno, pero para refrigerar, máis que nada para refrigerar. E o día 1 que? Ou churros con chocolate ou pitixús? A ver, agora o día 1, pois xa será a hora do postre cando nos levantemos. Claro, cando nos Entonces, levantemos. pois, eso, igual 6 o podía 6 o chocolate con churros. Dámoslle un aplauso a Santiago, está con nós con a voltas co prato. Volvemos cos cociñeiros. Veña, un aplauso. Vamos polo. Que se xera o doble A ver, cara. Xulio, esos petixús, que estaba eu ali xa te vi Sí, traballar a pues recender. mira, eu collo o petit chou, Claro. ten recheo por dentro e por fora. Vale. Colles un, E despois que lle estás botando? Azúcar e despois glas, por arriba botamos un poquinho de azúcar moído Moído, vale. para decorar, porque non lle vai a tempo. Ponte, Isto vale. se deixamos un pouquiño, se deixamos aquí a temperatura ambiente un pouquiño, vai endurecer o chocolate, que é o ideal, pero bueno, non vai ser o caso, porque non temos tempo de que enfríe de todo. Perfecto. Pero bueno, temos aí unha alternativa
tanto para sobremesa para Nadal como... E pode ser doce ou salgado, eh? Escoita unha cousa. Vamos dar cartos contigo. Venga, va. Veña, vamos coa pregunta de concurso. De que van recheos os pasteliños de xulio? De chocolate branco e negro. Ti xa sigues pa diante, sempre. De chocolate branco. Pero non teña que contestar. Aí pon chocolate branco e negro. De que van recheos os pasteliños de xulio? Por favor, chamado a Voltas co Prato, podedes gañar 50 euriños, que veñen moi ben no día de hoxe. Veña, 664-4834-19. Xulio ten eses fantásticos peticións. E con que esa moveu masa un pouquiño. podemos facer un montón de cousas, incluso para cumpleanos. Ai, mira ou que como bonito, pa hoxe, por exemplo. Este está feito ca mesma masa. Esta estaría salgada e podemos ter, por exemplo, aquí unha cremiña de algo salgado e ir rompendo e ir mollando. Mira que creativo se puxo Xulio. Isto Feliz vamos a 2023. botar Ala, tamén. con Un pouco de pouquiño azúcar moído. Que bonito, que bonito. Ti crees que chegaremos ao decembro do 23 así tamén? Eu con ir chegando a xaneiro do 23 vamos paso a paso, vale? E a ver como vai Estefanía Colmeiro, que fixo uns churros que seguro que de sabor están espectaculares. Isto máis casero non pode ser, Xa, é cañotas. que é verdade. Máis casero non pode ser. É que non pode ser máis da casa este churro. Vamos a ver, ti É verdade, na tua pasaron casa cousas tes churrera. peores, É verdade. No, eu estou contigo, é así. Pasaron cousas ben Bueno, peores nada, aquí, pois A ver. eso, xa ves que non ten a forma, non, así de No, estrela, parece pero unha bueno, salchicha. ou unha porra aí. Unha porra. Pero bueno, é o de que decimos, no guau. sabor, No sabor está a gusto. Efectivamente. Churros caseiros. Claro. aí está. Churros caseiros en Mira, directo tamén na sirven por televisión de se Galicia. alguén non ten manga ou non ten máquina a facer os churros, pode facer así. Pode Claro. facer así. Está. Claro. Pois eu digo que máis casero non pode Vamos ser. levantar ao noso convidado de hoxe. Por favor, Santiago da Coruña, levántate ben cara a nós que tens que probar a nosa comida de hoxe. Vamos alá. Veña, vamos cara ali. Veña. Vamos poñer todo aquí. Santiago, por favor, vente para aquí. Ponte aquí ao meu carón. Aquí. Vente. Perdón, Os Santiago. churros... Ponte aquí, Santiago, ponte aquí. Os churros salen perfectos porque é unha obra artesana e a Por eso. solla normalmente pieza única. Sí, é peza non se única. repite. Non hai dous iguales. Entonces, Non hai dous iguales. Eso é exquisito. verdade. Non hai dous iguais. a presentación, pois, Veña. envidiables Mira todas. que tazón, un tazón Veña, bo, Santiago, Ai, vai bueno, probando. para recobrar forzas. Chegou o momento, tens que ir probando que eu Podo teño... empezar por aquí? Sí, que eu teño que repartir cartillos e que ti vai probando. Pois, Vamos alá. con saúde para todos. Saúde. Bo proveito. Hola, Marilú, de Vilar de Vos. Que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy ben. Estás ben? ¿De vos? Estamos de Vos tamén maravilla portéis aquí, ben? xa celebrando Muy ben. como se fora o día 1. Bueno, esperemos celebralo. Esperemos celebrar, sí, sí. Veña, Mariluz, por 50 euros. De que van recheos os pasteliños de Xulio? De chocolate blanco e negro. Moi ben, 50 euros que marchan para Vilar de Vos. Moi ben. Moitas gracias. Feliz Pasa unhas felices festas e unha boa entrada no 2023, vale? ano. Igualmente. Veña, un bico enorme. Adiós. Chao. Gracias. Chao. Bueno, pois, isto está exquisito. Que? Santiago, estás disfrutando, Sí, pues, Estás ben, plenamente. O corpo que teño non é de andar facendo filitos. Mima. Fixemos lambetadas de Aninovo, hoxe aquí, no Voltas co Prato e Santiago disfrutónas, así que chegou o momento de verdade, por favor, Estefanía da Mamao. Vamos alá. Santiago da Coruña trouxo receita de chocolate con churros e está probando lambetadas de Aninovo no Voltas co Prato. Quen gaña? Bueno, gañar O programa de gañan os hoxe. dous. Están os dous exquisitamente. Pero a mí gústame máis os churros co chocolate. Estefanía Colmeiro, ganadora de hoxe. Moi ben, con eses churros asombrados. Tienes unha cara, Estefanía, como de non contar. Non dou crédito. Non das crédito, non, do que pasa. Bueno, Non pues dou mira. crédito, pero alegrome moito, Santiago, de que che gustara. Tiene que estar espectacular. Feliz Sí, ano sí. a todos. Igualmente para ti. Bueno. Con gusto. Moitísimas grazas, Santiago. Pasáchelo ben. Un placer e un honor estar Un aquí placer con terte aquí vosotros. con nós. Señoras e señores, nos Encantado. marchamos en decirlles antes que levamos 130 programas da Voltas co Prato neste ano 2022, e agardamos que no 2023 haxa outros 130, 200 ou 500 máis. Grazas por estar aí. Feliz ano. Chao.